Moi boas, María. Bo día, María. Unha vez máis, eh, vimos para as novidades en galego da librería Couceiro. E eh? hoxe pues temos... Hoxe temos unha publicación de Dixos Laio Vento, o autor é Claudio Otero Eiriz, e titulase A industria galega dos curtumes, pegadas dun patrimonio cultural sobranceiro. Eh, Claudio Otero é eh, bueno, é, é investigador da historia e do patrimonio da, da industria dos curtumes aquí en Galicia, e E eh, a a min chamaba a atención unha cousa que que di el ao principio do libro, non? É que di que se si vemos un pazo, se si vemos eh un mosteiro, eh a xente si o identifica como patrimonio cultural noso, é eh, que hai que restauralo, conservalo. Entón as veces, pois, neste caso el que fala dos curtumes días, as cortudorías nunca Digamos que non o consideramos, o mellor tan patrimonio importante, cultural. claro, efectivamente el di que patrimonio tamén importante, patrimonio cultural, non, para saber pois pues, esa parte da nosa historia de, de do do importante que foi realmente. Entón eso é o que fai eh, que a prioría que ainda queda como como referente de un lugar, si, ¿no? sí, aquí fala, por exemplo, dunha que había eh, en San Nicolás de Sar, fala da que está no en Belvís sabes, a que era baixo, fala de dunha cabía en Pontepedriña de Rivali, cerca do Romaño, Bueno, é lo que se dedica precisamente a poñer en valor pues, eh, todas estas... Sí, é que nunha época determinada deron postos de traballo, era, eran cartos, eh, era unha industria. Sí, sí, é que, bueno, pon, é unha sociedade industrial de baixa intensidade, entón fala un pouco toda a clase traballadora, da, da cultura do traballo, as curtidoiros, eh, os máis non os máis coñecidos, que, que o millor a día de hoxe, pois, por exemplo, Picusa, que son así máis o sí, nome sí. en padrón e tal, bueno, uh -huh. pois... Pues, todo eso, el fai un percorrido, moitísima fotografía, a verdad que, que un que sempre se agradece neste tipo, sí. tipo de neste tipo de ensaios e eh, de traballos, sempre se agradece ter unha fotografía, uh -huh. porque o fai máis levadeiro e aparte que sempre é máis máis ilustrativo. Sí, para situarnos, uh -huh. a verdad que E para coñecer, un... porque moitas veces tamén ten un léxico eh determinado específico, de palabras sí, sí. que non sabemos o que o que é, unha a mellor nos vemos unha roda, esa roda ten un nome específico dentro de desa de pues, de profesión, sí, sí, entón digo, ben un, ben. un traballo moi moi documentado sobre o tema industria galega dos curtumes. Pois un poquinho máis do dos dos traballos da industria en Galicia, desa primeira primeira industria mm -hmm. ta, non tan de fábrica como pode ser muy agora. Muy eh Historia, pero historia de trabajo. Así que creo que será interesante, ¿verdad, María? Sí, sí. <laughs>